xustiza e a paz no mundo teñen por base o recoñecemento da dignidade intrínseca e dos dereitos iguais e inalienables de todos os membros da familia humana. O descoñecemento e o menosprezo dos dereitos da persoa orixinaron actos de barbarie aldraxantes para a conciencia da humanidade. Proclamouse como a aspiración máis elevada da persoa o advento dun mundo no que os seres humanos, liberados do temor e da miseria, desfruten da liberdade da palabra e da liberdade de crenzas. Esencial que os dereitos das persoas sexan protegidos por un réxime de dereito, co fin de que a persoa non sexa compelida ao supremo recurso da rebelión contra a tiranía e a opresión. Tamén é esencial promover o desenvolvemento das relacións amigables entre as nacións. Os povos das Nacións Unidas reafirmaron na Carta a súa fe nos dereitos fundamentais da persoa, na dignidade e o valor do ser humano, na igualdade de dereitos de homes e mulleres. Declaráronse resoltos a promover o progreso social e a elevar o nivel de vida dentro dun concepto máis amplo de liberdade. Os Estados membros comprometeronse a asegurar, en cooperación coa Organización das Nacións Unidas, o respecto universal e afectivo aos dereitos e liberdades fundamentais da persoa. Unha concepción común destes dereitos e liberdades é o da maior importancia para o pleno cumprimento de dito compromiso. A Asamblea Xeral proclama a presente Declaración Universal dos Dereitos da Persoa como ideal común polo que todos os povos e nacións se deben esforzar, para que tanto os individuos como as institucións, inspirándose constantemente nela, promovan, mediante o ensino e a educación, o respecto a estes dereitos e liberdades, e aseguren por medidas progresivas de carácter nacional e internacional o seu recoñecemento e aplicación universais e efectivos, tanto entre os povos dos Estados membros como entre os dos territorios colocados baixo a súa xurisdicción. Artigo 1. Todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e dereitos, e dotados como están de razón e conciencia. Débense comportar fraternalmente un cos outros. Artigo 2. Toda persoa ten os dereitos e liberdades proclamados nesta declaración sen distinción ninguna de raza, cor, sexo, idioma, religión, opinión política ou de calquera outra índole, orixe nacional ou social, posición económica, nacemento ou calquera outra condición. Ademais, non se fará ninguna distinción baseado na condición política, xurídica ou internacional do país ou territorio da xurisdicción do cal depende unha persoa, tanto se trata dun país independente como dun territorio baixo administración fiduciaria, non autónomo ou sometido a calquera outra limitación de soberanía. Artigo 3. Todo individuo ten dereito á vida, á liberdade e á seguridade da súa persoa. Artigo 4. Ninguén estará sometido á escravitude nin á servidume. A escravitude e a trata de escravos está prohibida en todas as súas maneiras. Artigo 5. Ninguén será sometido a torturas nin a penas ou tratos cruéis, inhumanos e aldraxantes. Artigo 6. Todo ser humano ten dereito en todas as partes ao recoñecemento da súa personalidade. Artigo 7. Todos son iguais perante a lei e teñen, sen distinción, dereito á igual protección da lei. Todos teñen dereito á igual protección contra todo acto discriminatorio que infrinxa esta declaración e contra toda provocación a tal acto. Artigo 8. Toda persoa ten dereito a un recurso efectivo perante os tribunais nacionais competentes, que a ampare contra os actos que violen os seus dereitos fundamentais recoñecidos pola Constitución ou pola lei. Artigo 9. Ninguén poderá ser arbitrariamente detido, preso nin desterrado. Artigo 10. Toda persoa ten dereito, en condicións de plena igualdade, a ser oída publicamente e con xustiza por un tribunal independente e imparcial, para determinar os seus dereitos e obrigas ou para o exame de calqueira acusación contra ela en materia penal. Artigo 11. Toda persoa acusada de delito ten o dereito a que se presuma a súa inocencia mentres non se probe a súa culpabilidade, conforme a lei en un xuízo público no que se asegurasen todas as garantías precisas para a súa defensa. Ninguén será condenado por actos ou omisións que no momento de se cometer non fosen delictivos segundo o dereito nacional ou internacional. Tampouco se imporá pena máis grave que a aplicada no momento de cometer o delito. Artigo 12. Ninguén será obxecto de inxerencias arbitrarias na súa vida privada, a súa familia, o seu domicilio ou a súa correspondencia, nin de ataques á súa honra ou á súa reputación. Toda persoa ten dereitos á protección da lei contra estas inxerencias ou ataques. Artigo 13. Toda persoa ten dereito a circular libremente e a elixir a súa residencia no territorio dun Estado. Toda persoa ten dereito a sair de calquera país, incluso do propio, e a voltar ao seu país. Artigo 14. En caso de persecución, toda persoa ten dereito a buscar asilo e a desfrutar dele en calquera país. Este dereito non poderá ser invocado contra unha acción judicial
realmente orixinada por delitos comuns ou por actos opostos aos propósitos e principios das Nacións Unidas. Artigo 15. Toda persoa ten dereito a unha nacionalidade. Ninguén será privado arbitrariamente da súa nacionalidade nin do dereito a cambiar de nacionalidade. Artigo 16. Os homens e as mulleres a partir da idade núbil teñen dereito, sin ninguna restricción por motivos de raza, nacionalidade ou religión, a casar e fundar unha familia. Desfrutarán de iguais dereitos en canto ao matrimonio, durante o matrimonio e no caso de disolución do matrimonio. Só mediante libre e pleno consentimento dos frutos cónxuxes se poderá contraer o matrimonio. A familia é o elemento natural e fundamental da sociedade e ten dereito á protección da sociedade e do Estado. Artigo 17. Toda persoa ten dereito á propiedade individual e colectivamente. Ninguén será privado arbitrariamente da súa propiedade. Artigo 18. Toda persoa ten dereito á liberdade de pensamento, de conciencia e de religión. Este dereito inclúe a liberdade de cambiar de religión ou de crenza, así como a liberdade de manifestar a súa religión ou a súa crenza, individual e colectivamente, tanto en público como en privado, polo ensino, a práctica, o culto e a observancia. Artigo 19. Todo individuo ten dereito á liberdade de opinión e de expresión. Este dereito inclúe o de non ser molestado por mor das súas opinións, o de investigar e recibir informacións e opinións e o de difundilas, sen limitación de fronteiras por calquer medio de expresión. Artigo 20. Toda persoa ten dereito á liberdade de reunión e de asociación pacíficas. Ninguén poderá ser obrigado a pertenecer a unha asociación. Artigo 21. Toda persoa ten dereito a participar no goberno do seu país directamente ou por medio de representantes libremente escollidos. Toda persoa ten dereito de acceso en condicións de igualdade ás funcións públicas do seu país. A vontade do pobo ou a base da autoridade do poder público. Esta vontade exprésase mediante eleccións auténticas que habrá que celebrar periódicamente por sufragio universal e igual e por voto secreto ou por outro procedimento equivalente que garantiza a liberdade de voto. Artigo 22. Toda persoa como membro da sociedade ten dereito á seguridade social e a obter, mediante o esforzo nacional e a cooperación internacional, a vida, conta da organización e os recursos de cada Estado, a satisfacción dos dereitos económicos, sociais e culturais indispensables á súa dignidade e ao libre desenvolvemento da súa personalidade. Artigo 23. Toda persoa ten dereito ao traballo, á libre elección do seu traballo, a condicións equitativas e satisfactorias do traballo e a protección contra o desemprego. Toda persoa ten dereito sin ningunha discriminación a igual salario por igual traballo. Toda persoa que traballa ten dereito a unha remuneración equitativa e satisfactoria que lle asegure, así como a súa familia, unha existencia conforme á dignidade humana e que será completada, en caso necesario, por calquera outro medio de protección social. Toda persoa ten dereito a fundar sindicatos e a sindicarse para a defensa dos seus intereses. Artigo 24. Toda persoa ten dereito ao descanso, ao goce do tempo libre, a unha limitación razoable da duración do traballo e a vacacións periódicas pagadas. Artigo 25. Toda persoa ten dereito a un nivel de vida axeitado que lle asegure, así como a súa familia, a saúde e o benestar e en especial a alimentación, o vestido, a vivenda, a asistencia médica e os servizos sociais precisos. Ten tamén dereito aos seguros en caso de desemprego, enfermidade, invalidez, viuvez e vellez ou outros casos de perda dos seus medios de subsistencia por circunstancias, independentes da súa vontade. A maternidade e a infancia teñen dereito a coidados e asistencia especiais. Todos os nenos e nenas nacidos de matrimonio ou fora do matrimonio teñen dereito á mesma protección social. Artigo 26. Toda persoa ten dereito á educación. A educación debe ser de balde, polo menos no que atinxe a instrucción elemental e fundamental. A instrucción elemental será obrigatoria. A instrucción técnica e profesional haberá de ser generalizada. O acceso aos estudos superiores será igual para todos en función dos méritos respectivos. A educación terá como obxectivo o pleno desenvolvemento da personalidade humana e o fortalecemento do respecto aos dereitos da persoa e as liberdades fundamentais. Favorecerá a comprensión, a tolerancia e a amizade entre as nacións e todos os grupos étnicos ou religiosos. Promoverá o desenvolvemento das actividades das Nacións Unidas para o mantemento da paz. Os pais teñen dereito preferente a escoller o tipo de educación que se haberá de dar aos seus fillos. Artigo 27. Toda persoa ten dereito a tomar parte libremente na vida cultural da comunidade, a gozar das artes e a participar no progreso científico e nos beneficios que del resulten. Toda persoa ten dereito á protección dos intereses morais e materiais que lle correspondan por razóns das producións científicas, literarias ou artísticas das que sexa autor.
Artigo 28. Toda persoa ten dereito a que se estableza unha orde social internacional na que os dereitos e liberdades proclamados nesta declaración se fagan plenamente efectivos. Artigo 29. Toda persoa ten deberes respecto á comunidade, xa que só nela pode desenvolver libre e plenamente a súa personalidade. No exercicio dos seus dereitos e no disfrute das súas liberdades, toda persoa estará soamente suxeita ás limitacións establecidas pola lei, co único fin de asegurar o recoñecemento e o respeto dos dereitos e liberdades dos demais, e de satisfacer as xustas exigencias da moral, da orde pública e do benestar xeral nunha sociedade democrática. Estes dereitos e liberdades non poderán ser, en ningún caso, exercidos en oposición aos propósitos e principios das Nacións Unidas. Artigo 30. Nada na presente declaración poderá ser interpretado no sentido de que confire algún dereito ao Estado, a un grupo ou a unha persoa, para emprender e desenvolver actividades ou realizar actos tendentes á supresión de calquera dos dereitos e liberdades proclamados nesta declaración.